Os expertos din que a seguridade das luces de Nadal mellorou moitísimo dende que chegaron os LEDs, que teñen menos riscos de sobrequecemento. Pero, con todo, lémbrannos unhas recomendacións básicas. Consomen pouco, así que multiplicamos o seu uso por estas datas. Os LEDs son a tecnoloxía máis segura para iluminar o Nadal, pero como o risco cero non existe, hai que ser precavidos. Non sobrecargar un enchufe, meter aí todo, senón, bueno, pois variar. E outra das recomendacións que damos é que, se se pode, cando non estemos na vivenda e cando vayamos para a cama, que se apaguen. Lembra a importancia de que grinaldas, alargadores ou enchufes sexan homologados e teñan o marcado CE, pero o CE de Europa, non da China. Normalmente ven con Comunidade Europea e o que é fabricado en chino levan as letras moito máis pegadas. E sobre todo o que é precios. Se é un precio moi barato, pois podenos levar a pensar que o mellor ven de fora da Unión Europea. Lembramos outra recomendación dende o Laboratorio de Consumo de Galicia que avalía a seguridade destas luminarias. Yo diría que todo el mundo se centrase en comprar guirnaldas con el transformador, con este tipo de clavija. Igual pasan de 250 pues a 7 voltios, imagínate, con lo cual el riesgo a la hora de manipular es muchísimo menor. A Axencia Galega de Emerxencias tamén fai campaña para previr sustos nestas datas, mais alá das luces preocupa o resto da decoración. Temos moitísimo adorno, que son de fabricación, a fabricación é casi todo plástico ou derivados, e son moi inflamables. Así que nunca hai que poñelos preto de fontes de calor para evitar riscos.